Atocha está conxestionada e en Adamuz vivimos horas de angustia con familias que aínda non contactaron cos seus. Son momentos, Alberto, volvemos contigo, de moitísima tensión. Estamos a 200 metros, aí o ven, ese é o Irio accidentado, a fonte, o pesadelo de centos de familias que onte escoitaban pola radio, vían na televisión que houbo un accidente nun tren, fixeron os seus cálculos e o seu familiar podería estar neste tren. Moitos tiveron sorte e os seus familiares, os seus fillos, os seus pais conectaron con eles facilmente, pero é que aínda agora, a estas horas, hai alrededor de 30 persoas desaparecidas ou sen identificar. Como adoita pasar neste tipo de accidentes, foi relativamente rápido, tanto o Concello de Adamuz como tamén en Huelva se habilitaron centros onde a xente podía ir informarse. Tamén foi importante, foi clave que Renfe e Irio puxesen a disposición destes familiares teléfonos para saber algo máis. Agora o máis importante, aparte de localizar todas esas persoas que están desaparecidas, é tamén identificar, é por iso que son moitos os familiares que están deixando probas de ADN para poder cotexar. Algunhas familias tiveron a sorte de saber dos seus dende o minuto 1. Mi hija me llamó a las 8 menos cuarto, llorando, descompuesta, diciendo que el tren había descarrilado. Outros aínda hoxe non saben do paradoiro dos seus familiares. Dende que se produciu o accidente, os accesos ao lugar estiveron restringidos só para os servizos de emerxencias, así que as familias optaron por acudir ás estacións de trens en busca de algo de información. Nesta de Huelva vivíronse momentos de moita tensión. Entre os desaparecidos aínda hai moitos veciños de moitos puntos da provincia. Ata alí se desplazou a Cruz Vermella cun equipo de axuda psicolóxica e sanitaria que tamén está atendendo hoxe nas dependencias da policía local. Primer auxilio psicológico en esta primera situación son fundamentales. El que las personas que llegan, que no tienen información, pues se sientan acompañados, que se sientan escuchados, atendidos. Tamén foi necesario apoio emocional na estación de Atocha de Madrid, mentres agardaba a chegada dos pasaxeiros ilesos que foron trasladados en autobuses. Escenas de angustia no Hospital Reina Sofía de Córdoba, que foi o primeiro en recibir os pasaxeiros máis graves. Están sendo atendidos das feridas físicas. As outras levaralles máis tempo cicatrizar. Que han fallecido personas al lado suyo. Y me ha contado que una niña le estaba pidiendo que la ayude y no podía ayudarla porque tenía fractura en su rodilla, no podía moverse y ella le estaba llamando para que lo ayude. Y se siente mal por no haber ayudarla. Nestes momentos tan duros, os familiares só teñen palabras de agradecemento. La palabra gracias se queda corta para todos los gestos bonitos que hubo ayer de ayuda humanitaria. Os primeiros corpos dos falecidos están chegando ao Instituto Anatómico Forense de Córdoba para proceder á súa identificación. As comandancias da Garda Civil de Huelva e Córdoba habilitaron oficinas de recollida de mostras de ADN e fan un chamamento aos familiares para axilizar o proceso de identificación.